Saúdos, como están? Levamos xa tempo anunciando, pero agora sí, as novidades no sistema da hora xa están máis cerca. A próxima semana empezarán a colocarse os novos parquímetros que obrigarán a introducir a matrícula para aparcar na zona azul e que lle porán fin a esa práctica tan extendida de ir cambiando ticket a medida que se nos vai esgotando o tempo de estacionamento. As novas máquinas chegarán en primeiro lugar ao casco histórico. Iso de saír 5 minutiños do posto de traballo para ir cambiar o ticket da hora ten os seus días contados. A próxima semana empezarán a colocarse os novos parquímetros que obrigarán a introducir a matrícula do coche e que impedirán sacar un segundo ticket na mesma zona ata que teñan pasado 3 horas dende que se colleu o primeiro. Polo de agora, a medida só se aplicará no casco histórico, onde o tempo máximo de estacionamento se reduce a 1 hora. Segundo o Concello, trátase dunha petición dos vendedores da Praza de Abastos. Iremos ajustando eses tempos de permanencia en función tamén de como vexamos como vai funcionando. Pero en principio, insisto, é unha demanda neste momento por parte dos comerciantes, da propia Asociación de Comerciantes da Praza de Abastos, que é unha zona moi restringida para facer as compras e o límite dunha hora creemos, ou creen tamén por as suxerencias que nos aportan, de que é suficiente. No ensanche, esa medida aínda non se empezará a aplicar. Segundo explicou o concelleiro de Mobilidade, os novos parquímetros permitirán facer un estudo do uso que se fai da zona hora para despois decidir se impide sacar 2 tickets seguidos ou se fai só nalgunhas rúas. E vamos a ver cal é a ocupación real e a mobilidade e como se moven estos ciudadanos no aparcamento na zona de ensanche. Entonces, na primeira fase habrá que meter a matrícula, pero posiblemente, estamos en fase de estudio, posiblemente, casi con toda a seguridade, non vai haber, en principio non vai haber que mover o coche. O novo sistema da hora tamén recurta o tempo de estancia, salvo para os residentes, que poderán estar aparcados o dobre de tempo polo mesmo prezo. Os que teñan tarxeta por residencia, é dicir, que estean censados na mesma zona na que queren aparcar, desfrutarán dese beneficio dende que se instalen os parquímetros. Os que teñan a tarxeta de residente por municipio, é dicir, os que estean censados en calquera outro punto de Santiago, terán que esperar a que se aprobe a nova ordenanza de taxas fiscais, previsiblemente o mes que ven, e pagarán 50 euros anuais pola súa tarxeta. Calquer ciudadano dunha zona verde que teña a súa tarxeta chegará á zona hora, meterá a matrícula e valle dar o doble de tempo polo mesmo precio. Con respecto á tarxeta por residente por municipio, que nos falta por emitir, estamos esperando que a ordenanza fiscal faga a correspondente modificación para poder aplicala e tan pronto teñamos a tarxeta de residente por municipio, que é a que vai costar en torno aos 50 euros, todos os residentes do municipio do concello que dispoña da tarjeta podrán aparcar na zona hora coa bonificación do doble de tempo. A ordenanza tamén contempla a posibilidade de que as persoas que traballen en zonas ca hora accedan ás tarxetas de residente por motivos laborais. Neste caso, poderán estacionar o dobre de tempo nas zonas de réxime xeral, pero non nas de horario reducido como o casco histórico. Pois hoxe saímos á rúa para preguntarlles aos cidadáns polos cambios que se aveciñan no sistema da hora, sobre todo por iso de que non se vai poder renovar o ticket. O certo é que os composteláns parecen non estar moi satisfeitos. Ya Santiago me parece una ciudad bastante horrible para conducir, también con lo de los aparcamientos. Si hacen eso, o sea, no va a ser más complicado aparcar, pero bueno. A nosotros, la verdad, somos estudiantes, ya no nos hace mucho caso como para hacernos caso en esto. Entonces va a estar bastante saturado en plan de movimiento de coches y así, aparte creas molestia a la persona, o sea, no sé, yo creo que va a ser un poco lío, la verdad. Yo me lo he traído una vez, porque me lo he traído desde el sur, y la verdad que no demasiado tráfico, pero cuando el aparcamiento es imposible, me tenía que ir a aparcar cerca de la Junta, ¿sabes? Bastante lejos. Pois un pouco abusivos, porque a xente que traballa por aquí ten moi complicado a hora de aparcar. A nova reforma esta implica que te tens que mover moito máis e tens que perder tempo aparcando o coche, cando o tempo non é o que nos sobra precisamente. Porque a minha semana pasada levo un coche grúa por baixar un momento, cargar nunha zona de carga e descarga e limpiarme 180 euros, non sei canto foi. O único que están é perjudicando ao comercio, é perjudicando a xente que ten negocios, e perjudicando a xente que ven aquí a traballar, e a xente marchelle de aquí. E todo isto mentres seguimos pendentes das novidades en torno á operación Pokémon, na que hoxe foron arrestados un concelleiro do BNG de Ourense e un edil do PSOE de Cospeito. A xuíza que leva o caso, Pilar de Lara, está tratando de averiguar se unha parte do diñeiro
que as empresas implicadas, entre elas Vendex, pagaban a cambio de adxudicacións e a destinado ese diñeiro ao financiamento de partidos políticos. E que durante a investigación interviuse algunha conversa do exconcelleiro socialista de Lugo, Francisco Fernández Liñares, da que se desprende que parte dos cartos irían pro seu grupo. Por certo que tamén foron conversas telefónicas intervidas durante a investigación as que involucraron o exalcalde de Vocation neste caso. Nelas, Adolfo Gacio facilitáballe o delegado de Vendex en Galicia algúns datos confidenciais para que pudera presentar ofertas vantaxosas nalgúns concursos públicos. O empresario preguntaba polas mellores ofertas presentadas por outras empresas e non só en concursos convocados no Concello de Boqueixón, senón tamén noutros municipios nos que Gacio tiña contactos. Ademais, o delegado de Vendex recoñeceu ante a xuíza terlle efectuado pagos o exrexedor de Boqueixón, se ben el negou ter recibido cartos da firma, aínda que sí, algúns regalos dixo para terceiras persoas. Máis cousas, os abogados e procuradores de Santiago reclaman ao Ministerio de Xustiza a supresión das taxas xudiciais que aparecen recollidas no novo proxecto de lei que actualmente se atopa en tramitación parlamentaria. Para estes colectivos, a norma establecerá claras diferenzas entre ricos e pobres. O dereito á defensa é unha cuestión fundamental que aparece recollida na Constitución e o proxecto de lei que as novas taxas xudiciais pode levarnos a unha xustiza para ricos e outra para pobres. Así de rotundo se mostran os abogados e procuradores composteláns que veñen de reclamarlle ao Ministerio de Xustiza que suspenda as novas tarifas. Os dous colexios de profesionais rexeitan que as taxas se queiran presentar como un recurso necesario para pagarlles os letrados que prestan o servizo de xustiza gratuita e que ca crise actual, din, esas tarifas poden supoñer que moitos cidadáns non poidan acudir aos tribunais para defenderen os seus dereitos. Ahora, lo que no podemos nosotros es pensar que simplemente el acceso a la justicia como aparato, es decir, como instalaciones, como personal, jueces, secretarios, eso tiene un coste ya inicial. Lo que estamos evidentemente es cercenando en gran medida que los ciudadanos puedan acceder a la justicia. Y nosotros pensamos que eso, la solución no son las tasas judiciales. Es decir, sobre todo cuando se implantan una serie de tasas judiciales sin tener en cuenta eso, que es la capacidad económica de las personas que pueden acceder a la justicia. As novas taxas xudiciais oscilan entre os 50 e os 1.200 euros. Os importes máis significativos son os dos recursos de apelación, 800 euros, e o dos recursos de casación, 1.200. Na xurisdicción social, a suplicación pasa de 0 a 500 euros e a casación de 0 a 750 euros. Abrimos xa a páxina cultural e facémolo anunciando a chegada dun dos festivais máis consolidados en Compostela, o Festival Internacional de Títeres Galicreques. A 17ª edición deste certame celebrarase do 29 de setembro ao 7 de outubro, con moitos menos cartos que en anos anteriores, pero con moita máis imaxinación. Que o importante nos tempos que corren, recoñece o director da cita, é manterse no calendario. É unha das citas habituais no calendario cultural de Compostela e a redución do orzamento non ia facer que se perdera. Galicreques, o Festival Internacional de Títeres, regresa á capital galega do 29 de setembro ao 7 de outubro e faino, como non, marcado pola situación económica. Temos menos compañías estranxeiras e máis compañías do resto do Estado, non? Isto, bueno, ven tamén un pouco condicionado por la situación económica. De todos modos, o festival sigue mantendo as mismas liñas de traballo en canto a espectáculos de diferentes formatos, de distintas técnicas. De feito, o orzamento de Galicreques 2012 será de 32.000 euros, 15.000 euros menos que o ano pasado. Parte desa baixada explícase pola supresión da axuda de 10.000 euros que viña outorgando o Concello, que si segue colaborando doutros xeitos, como cedendo algúns dos espazos nos que se vai desenvolver o festival. Serán máis de 30 funcións repartidas entre o Teatro Principal, a Zona C, a Esgae e algúns espazos como as prazas do Toural ou Praterías. A elas sumaránse unha dúcia de
espectáculos no Teatriño Máxico, unha carpa que se vai instalar na Alameda e na que haberá pases de 10 minutos de duración. Dos espectáculos encargaránse 16 compañías chegadas de Argentina, Polonia, Portugal, Cuba e distintos puntos de España que amosarán o mellor que se está a facer no Teatro de Títeres. Boa mostra será a última das funcións deste Galicreques. O peche do festival cunha compañía de Polonia e Cataluña que fai un traballo moi especial de monecos con bolsas de plástico, ¿no? Que se crean no propio escenario e que parece unha cosa así un pouco, pero é moi interesante. De feito, levou un premio especial da Fundación Jim Helson. As entradas para as funcións custarán 5 euros e tamén estará a venda un bono de 4 pases ao prezo de 15 euros. Galicreques completase con cursos relacionados co teatro de títeres e con mesas redondas. Haberá tamén 3 exposicións, unha sobre os bonecos de China e o seu entorno na Galería Sargadelos, outra sobre os teatriños de papel na SGAE e a última sobre a poesía dos monicreques na Biblioteca Ansel Casal. Por último, máis dun cento de comercios da cidade adornarán os seus escaparates con títeres para promocionar o festival. Pois xusto un día antes de que arranque Galicreques, os máis pequenos terán outra cita que non poden perderse. Chega a Santiago a caravana de Galego de Cine, unha actividade organizada pola Secretaría Xeral de Política Lingüística no marco do programa Falaredes. Na Praza do Toural, os cativos poderán ver unha dúcia de curtametraxes en galego e tamén facer a súa propia película. Parece unha caravana calquera, pero non o é. É unha auténtica sala de cine na que os nenos de Santiago poderán pasar a tarde do próximo venres vendo curtametraxes en galego. A Secretaría Xeral de Política Lingüística trae a Compostela o seu ciclo Galego de Cine, un programa pensado para chegar a todos os recunchos da comunidade. A caravana de Mister Misto, a caravana do galego de cine, está ideada para que chegue a calquera parroquia, a calquera lugar desta nosa Galicia tan dispersa, tan distinta dun lugares a outros. É unha actividade de dinamización lingüística que quizás se caracterice por chegar a moitos sitios onde outras actividades non dan chegado, non chegaron nunca. A caravana quedará instalada o venres na Praza do Toural de 6 a 8 da tarde. Nese tempo proxectaránse unha dúcia de curtametraxes que as cos rapaces acaban tan identificados como cos seus personaxes da tele máis queridos. Bueno, pois unha maneira de que se visualicen e que non todo é pouco yo, que hai moito máis. E que tamén se estamos facendo cousas aquí moi interesantes. E o sorprendente desto é que cando os rapaces veñen con estos un pouco case os preconceitos un pouco, bueno, todo o mundo, no? Todo o mundo Bob Esponja, todo o mundo da televisión, todo isto. E chegan a ver contidos en galego, pois historias nosas, adaptacións tradicionais, eso, pois alucina, non? Ademais de ver as curtametraxes, os nenos participarán nun obradoiro audiovisual no que poderán facer a súa propia película e que se vai desenvolver na sede da Fundación Granel. No programa Galego de Cine participaron, no que levamos de ano, máis de 20.000 nenos de entre 6 e 12 anos. Actividades pros máis pequenos, pero tamén pros maiores. Teñen algunhas na nosa axenda cultural. E toca ver agora as previsións do tempo pros vindeiros días. A información cheganos, como sempre, de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos con intervalos anubrados e con chuvias intermitentes durante a mañá,
pero pola tarde estarán máis despexados. Os ventos soprarán frouxos do norte e as temperaturas non cambiarán. No venres, as altas presións entrarán sobre Galicia, deixando ceos con intervalos anubrados na metade norte e ceos despexados no sur. Os ventos soprarán moderados do nordés e as temperaturas manteránse sen cambios ou subirán lixeiramente. Unha fronte pouco activa chegarase ao litoral norte durante a mañá do sábado, deixando nubes e algunha chuvia. Mentres, no sur da comunidade, teremos unha xornada de sol. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. Aínda así, a sensación será de frío por mor do vento. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e posibles chuvias febles na primeira metade da xornada. O vento será frouxo de dirección variable pola mañá e do norte pola tarde, e as temperaturas irán en lixeiro ascenso. No xoves teremos néboas matinais que darán paso a ceos con alternancia de nubes e claros. As temperaturas non cambiarán e o vento será do nordés, frouxo pola mañá e moderado o resto da xornada. Pro venres agárdanse ceos con intervalos anubrados e vento do nordés, frouxo pola mañá e moderado pola tarde. As temperaturas mínimas subirán e as máximas manteránse sen cambios. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron hoxe as novas, non se movan, que regresamos nun minuto co preguntoiro. Hoxe conversamos co alcalde de Ames, con Santiago Amor.